O proxecto Smart Village contempla unha fonda transformación en diversos eidos da administración municipal, como a renovación da páxina web ou a modernización da sede electrónica. Unha transformación digital que ademais pois vai enfocada en diversos eidos, como pode ser pois esa renovación da páxina web, como pode ser a modernización da sede electrónica, unha sede electrónica que ao final pois mellora a capacidade de comunicación cos veciños, ca veciñanza, e tamén axuda ao que é a fenda digital entre o rural e o urbano, e creemos que de algún xeito pois se fai un concello máis accesible e máis sustentable, así como tamén pois cuns trámites administrativos que resultan máis fáciles e máis áxiles para a veciñanza. Outra das accións enmarcadas no proxecto é a incorporación de cartelería dixital ou os sistemas de gravación e retransmisión de eventos. Contamos tamén con esa incorporación dos sistemas de grabación que están no polideportivo da Fieiteira, concretamente no que é o campo de fútbol, e que pois xa está en período de probas e prácticamente para comezar a traballar con completa normalidade, que algúns días a través desas páxinas web, a través do que é o Facebook, sí que xa se poden ver pois moitos partidos de fútbol once retransmitidos en directo. Tamén se inclúen neste plan outras actuacións xa adxudicadas como os pasos de peóns intelixentes na Avenida da Coruña e no acceso á Ribeira dende Palmeira. Vanse a implementar tamén coa maior brevedade o que foron esas solucións para a seguridade viaria a través de pasos de peóns intelixentes, a través de balizas e paneis solares integrados, que van a mellorar pois o que son algúns pasos de peóns do municipio que efectivamente teñen dificultades á hora de poder visualizarse polos conductores e tamén pois que xeraban un perigo para os peóns, sobre todo en ambiente nocturno, e que creo que vai a ser un paso importante pois cara a esa seguridade viaria. O investimento total previsto nestas actuacións é de 600.000 euros, dos cales 480.000 corresponden a fondos FEDER, mentres que os 120.000 restantes son aportados polo Concello.